o médico oncólogo, Dr. López, díxome claramente que ele iba a poñer o 50% para curarme, pero que o outro 50% tiño que poñer eu. Entón, decirlle á xente que non importa que te quedes calva, sin pestañas, sin cellas, que que perdas 19 kilos como no meu caso, é igual, o importante é ter sempre claro que te vas a curar, que polo menos estás facendo o posible ou imposible por sair desta enfermidade. E iso creo que axudou a moita xente porque tiven moitas respostas de xente que está como a min e que colleu forzas a partir dese momento. Ana, Sí, Está, a ver, unha muller... también lo tengo yo. Que luchar. Ana, estás mirando? estou vendo a señora que está como eu, calviña de todo, pero que guapa que a vexo tamén. Moi Aí ben, pois outra muller valiente. Empecé a darlle máis importancia que xa lle daba moito ás cousas pequenas, as cousas que o mellor pasabas a vista por elas, pero non profundizabas. Recurrín a Santa Bárbara porque tronaba. Pero tamén teño que decir que me axudou moito a miña fe, a miña creencia. E, bueno, pois aquí estou. Aunque lle sobran as dores, así é a terra miña. Teño xa unha idade, 68 anos, non está nada mal. Fixen o que quería nesta vida. Cantei, que foi o que máis me gustou na vida. E, bueno, creo que cumprín con todos os desexos que pode ter unha persoa cando ten 68 anos. Así é a terra miña. E contou por miles os xestos do seu público. A praza da súa querida vila en Mera, no seu nome, Concédeselle o percebe de prata Ana Quilo. tivo homenaxes e tributos en tantos e tantos lugares que sería imposible nomealos todos. Eterna e incombustible, o seu legado irá gañando peso cos anos, na figura de María Dolores Casanova González, a gran Ana Quiro. Dicirlle, sobre todo, ao meu público de sempre, que sempre estiveron aí ao meu carón e que seguen estando na miña enfermidade, que yo agradezco moitísimo e que se estou aquí, estou aínda viva, é por todos eles e pola miña familia e os amigos. Gracias. Ai, miña terra Galicia.